Hola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Agora temos internet, temos canales de YouTube como este, Twitch, foros, blogs. Pero, como se facía nos 90 para saber se un videoxogo era bo ou descubrir? Nos 90 había principalmente dúas maneiras de descubrir videoxogos: ou pasar por unha tenda a ver que había por aí, ou informarse nas revistas. Así que hoxe imos facer un repaso por todas as revistas que existiron nos 90 en España centradas no videoxogo. Imos ir en orden cronolóxico, así que tócanos comezar pola Micro Hobby, que se publicou dende o ano 84 ata 92, pertence ao Hobby Press, que é unha das principais editoras deste tipo de contido. Iba sobre xogos do Spectrum. Costaba 95 pesetas. E non era só falar de videoxogos, senón que tiña unha certa componente técnica tamén para a máquina así. Xa sabemos que o Spectrum era un pequeno ordenador. Logo, como homenaxe, seguiulle El Mundo del Spectrum, dende 96 ata agora, que xa se transformou de ser unha revista tamén ser un podcast e unha web, pero sería a outra publicación que temos centrada nesta máquina, na Spectrum. Unha que saiu un ano máis tarde sería a Micromanía, que neste caso estaría máis orientada hacia xogos de ordenador, aínda que tamén tocaron consolas nalgúna das seccións que tiña a revista. Sigue na actualidade, aínda que cambiou de editora en varias etapas. Moitos delos foron absorbidos pola que logo será mítica, que falaremos dela, que será a Hobby Consolas. A que ven agora é unha revista un pouco máis distinta, que non había que ir ao quiosco a mercala, senón que che chegaba a casa por suscripción. Estamos falando da revista do Club Nintendo. Era unha publicación bimensual que comezou no 89 a súa andaina e que saiu en todos os países europeos nos que se vendeu a NES. E a idea era, manter informadas a xente que tiña esa consola de Nintendo, dos lanzamentos e todo este tipo de cousas que lle interesaba a Nintendo. E en principio era unha suscripción dun ano que logo habería que pagar, pero logo estiraron ata 4 anos e en España foi directamente xa balde de sempre. Balde. Foi de balde. Balde. Que iso, desapareceu no 95. Do 90-92 temos a Mega Ocio, que se centra principalmente en pequenos ordenadores como Amstrad, ainda que tamén foron ampliando un pouco para consolas, pero bueno, no 92 chegaron a Mega Drive e Super Nintendo por pouquiño. No primeiro número, como vedes, falaban aquí do Lemmings, e hai que decir que 500 pesetas para a época era bastante cariña, ainda que tamén estaba orientada hacia un público bastante xa metido na materia. E no 91 temos a unha das grandes que aínda vive, que é a Hobby Consolas, revista mensual centrada en consolas, que a partir de 2012 tamén absorbe Micromanía, que falamos antes, e tamén lle toma atención aos xogos que saían para computadoras, e que claro, van xa polo menos 300 e pico. Temos aquí varias delas, por exemplo, este sería o número 200, que falaban do GTA 4, foi cambiando un pouco o logotipo, sí que comezou dirixida para un público moito máis, digamos, infantil. Por lo xeral, as que imos tratar así que funciona mellor, era máis para público infantil, porque ainda estamos con eso de que os videoxogos eran para nenos, todo isto. Aquí temos un número dunha época previa a que saíra Dreamcast, era cando estaban a Saturn, a PlayStation e a Nintendo 64. Aquí está outra desta época, neste caso falaban do Colin McRae de PlayStation 1. E que a día de hoxe, a verdade é que perdeu bastante peso. Se chegou a ter números de máis de 200 páxinas, deste último mes que saiu non chega ás 100. E tamén é un formato máis pequeniño, en fin, que é unha referencia dentro das publicacións de consolas en España. Logo hai que ver, porque tiñamos que o baremo de puntuación era todo, se baixaba do 84-85 era xogos xa que eran coidadiño. O sea, digamos que o suspenso casi estaba no 80 e algo. Que iso iremos repasando en vindeiros vídeos de algunhas puntuacións ou cosas curiosas que veíamos aquí na Hobby Consolas. Das máis antigas que teño, mira, esta debe ser do 90 e pouco, que era Secret of Evermore, por aquí. Primeiros xogos de PlayStation, o Need for Speed temos aquí. Ainda acaba de sair o xogo de Toy Story para Super Nintendo, para Mega Drive. O Resident Evil antes de que saírse de todo. A verdade é que a nivel de maquetación tiña cousas chulas. Quizá logo a nivel de análise e profundidade pois faltaba un pouco, pero pensade que estaba moi pouco profesionalizado o que era o contido sobre videoxogos. Entón, moitas veces facían un pouco o que lles daba. O primeiro contacto co Final Fantasy VII. É que cando buceas cosas destas ves por aquí, xogazos, o sea que agora temos xa a perspección máis boa do que foron, pero como se percibían na época está curioso ás veces de ver todo isto. E tamén logo a publicidade, que por exemplo Sega sempre foi bastante máis agresiva neste caso que Nintendo. Aquí era un honrarás a tu padre e a tu madre, 49.900 pesetas, que creo que era bastante caro para época.
e iban en plan, no matarás, e poñenche o xogo que era, o Battle Arena Toshinden, non cometerás actos impuros, eran aí recreativas de Sega. Non teño data, pero seguramente isto debe ser en Semana Santa puxeron todo isto dos mandamentos, son capaces, En fin, que en Hobby Consolas pararemos máis en vindeiros vídeos. Seguimos tamén con outra revista de Hobby Press que é a Nintendo Acción, que comezou no 92 e aguantou ata o 2011, aínda que logo, digamos que se transformou na revista oficial Nintendo, así que realmente ainda tivo tirada ata finais de 2018. Unha revista tipo Hobby Consolas, cun corte parecido, só que orientada a consolas de Nintendo. E no primeiro número, pois xa ves que de moito 2, Super Mario Land 2, Mega Man 2, Street Fighter 2, o Tortugas 2, que entendo que son as tartarugas ninja, pero en fin. E imos con outra das que deu a batalla durante os 90, que foi a Superjuegos, que viviu do 92 ao 2009 e que logo tuvo unha segunda vida aí un pouco rara de 2015 a 2018. Neste caso o enfoque era bastante semellante ao de Hobby Consolas, tamén multiplataforma, centrado en consolas, eran contidos bastante light de consumir, sobre todo era moi enfocado para que o público infantil tamén pudese lelas e enterarse un pouco da movida, en plan, este xogo si, este xogo non. Xa vos digo que os baremos para escoller naquela época era miro revista e miro a carátula do xogo que me conta por detrás que pinta ten, e que non había moito máis, porque pensade que nin en radio nin en televisión había contido sobre isto, sobre todo comezos dos 90. En este caso eso, Superjuegos foi editada por Grupo Z, que era un pouco así a competencia que tiña Hobby Press neste tipo de contidos. Pasamos un pouco por enriba tamén pola PC Manía, que saiu no 92 e durou todo 2003, e que está máis enfocada hacia ordenadores en xeral, e logo tiña un pequeno apartado de xogos de PC. E creo que tamén había un pequeno apartado tamén para xogos de consola, pero bueno, era un pouco unha sección dentro dunha revista con un contido máis amplo. No 92 chega Megaforce, que se centrou nas consolas de Sega e que tamén traduxo parte do contido da revista original francesa, e que, como tamén pasarán moitas delas, que tamén veremos noutro libro, tamén, pois a veces incluían pois pequeños libriños con truco. Neste caso temos aquí os megatrucos da Megaforce, que neste caso eran os xogos da M a Z. E creo que foi nesta na que había un certo pique entre revistas, porque había redactores que traballaran en Hobby Press e logo foranse para esta, e había así como pequenos pulliñas entre revistas. Mención super rápida que existía tamén a OK Consolas, que tamén é OK Super Consolas, e que logo tamén hubo Super Consolas, todo isto durante o 92-93, non me quedou moi claro de que era cada cousa. E temos tamén un Games Consolas do 93, que era máis unha especie de guía de compras na que che falaba un pouco de todo o que había nas tendas. Non era tanto a actualidade de cada día, senón que iban actualizando en cada revista un pouco o listado de xogos que había a venda. Do 93-95 temos tamén a Mega Sega, que é outra revista tamén orientada hacia consolas de Sega. Xa vos digo que Mega Drive aquí en Europa e Estados Unidos funcionou bastante ben, co cal tuvo bastante apoio tamén mediático. En este caso iso, só tuvo 22 números, é un pouco unha irmá dunha versión desta revista que había en Reino Unido, e que neste caso tamén era de Grupo Z, dos mesmos que a Superjuegos. E todas estas na época bailaban entre 300 e 350 pesetas. E rematando a casete de Segas, teríamos a Todo Sega, do 93 ao 96, da que teño aquí un número, xa sempre... Opa, que tiro o rato. Da que teño un número, xa non me queda por tan nada, este sería o número do xaneiro de 94, no que aquí acaba de salir o Aladdin. Sabes que a revista está un pouco de batalla. Saiu Aladdin, tiñamos aí o Parque Xurásico, Street Fighter 2, que saía por fin para consolas de Sega, que estaba en Super Nintendo. E a ver, e tiñan cousas chulas, como que se montaban aí os mapas de pega e colorear de fases, por exemplo, o Parque Xurásico, e montaban así todos os mapas. Isto era moi artesanal, porque tiñan que ir sacando así capturas cachiño a cachiño para facer os mapas. O sea, hai realmente cousas de maquetación e a nivel visual moi chulas, que incluso nin agora estes tan a man en internet, en publicacións de internet. Tens que ir máis a casi máis foros que están orientados máis ben ao arte, entón aí sí que che sacan os niveis, pero non en publicacións que teñen estas pistas. Mira, outro exemplo. Aquí, co libro da selva, facían aquí un pequeno collage por aquí, no que veamos un pouco a estrutura do nivel. E nada, neste caso tamén era de Hobby Press, o sea, xa outros membros de Hobby Consolas, de Nintendo Acción, e que se enfocaron nas consolas tamén de Sega. Imos cunha das que me petou máis a cabeza, porque esta sí que non a coñecía, descubrín agora investigando, é o Video and Games, que é unha videorevista que che viña cunha VHS, o sea, revista e cinta VHS. E digamos, para resumirlo rápido, que era moi 90s ese vídeo, porque
porque aquí estamos vendo un cachiño co Dynamite Heavy. Una de ellas, y que a mí me recuerda mucho a En busca del arca perdida, no por su protagonista, sino por su trepidante acción. En ella tendremos que enfrentarnos a un malvado recogepelotas. Bueno, el caso es que nuestros congéneres van a ser abducidos por un malvado abducidor. Nuestra misión, arrancarle los tentáculos al maldito abducidor para que no se lleve a más infelices. En fin, que só tuvo 4 números, porque aparte o precio, pois obviamente era máis caro, polo que levaba consigo. E que non queda moi claro para quen iba dirixido, para que público iba. Porque claro, ves aí un señor dicindo frases super viejunas, incluso para os 90 eran viejunas. Entón, é un pouco son Pucci ou son o señor Barnes. Ei. Do 95-96 temos unha revista que é Última Generación, que tivo só 12 números e que estaba orientada ás consolas de 32 bits que iban saindo. Que neste caso no primeiro número tiñamos aquí esta portada co Virtua Fighter 2 e tiña xa, aí iba dedicado para un público un pouco máis adulto, co que iban as hobby consolas, superjuegos, etc. Saindo no 95, aínda non saíran nin a PlayStation nin a Saturn, estaba 3DO por aí facendo un pouco ruido, creo que tamén paraba un pouco nos arcades, pero claro, están falando de cousas que aínda non existían moito e morreu xa cando chegou a Saturn e a Play. Non tivo moito sentido igual sacala ese ano, se esperaba un aniño máis, pois igual tiña só aquel. Seguimos con que PC Player ou PC Top Player, que era centrada en videoxogos co ordenador e non lembro ahora mesmo se viña acompañado de algunha demo, é posible que veña. Eu sei que tiven o número desta na que cubrían o Final Fantasy VII cando saía para PC, que foi como un ano máis tarde que en PlayStation. E saían tamén o Commandos e un Heart of Darkness, unha cousa así. Imos con unha que foi un auténtico game over, que foi a revista Game Over. Que ben traído. Unha revista orientada a xogos de PC que durou 2 números aí no 97. E nada, viña cun CD-ROM, aquí neste caso co Drácula, xogo completo, non oín ese xogo na vida. E nada, pois, eso, 2 numeriños durou. Imos con unha que ainda vive e que durou ben, que no 98 saiu a Playmania, que neste caso, como podedes supoñer, e os que ainda merquedes sabedes ben de sobra, era unha revista centrada nas consolas de Sony, e que foi mudando un pouco, pois hai unha época que se chama Play 2 Manía, bueno, se sabedes. E que foi cambiando de varias editoras anda que finalmente agora está co Grupo V. E xa estamos no 99, xa seguimos ca última remesa de revistas. Primeiro teníamos a Games World, que era unha revista non oficial centrada en Nintendo, principalmente na Nintendo 64 por a época na que saiu, e que só tivo 13 números e logo intentou volver en 2002 cun número orientado a Game Boy Advance, pero foi un só, o sea que en total sumaron 14 números, non foi unha cousa así moi prolífica. Por outra banda tenemos os Juegos en Compañía, Ancía, e que non sei como decir todo isto, que era unha revista que mezclaba tamén xogos de PC con de consola. E claro, estas que estamos vendo aquí xa chegan ca época que sae a Sega Dreamcast, que a verdade é que a consola fixo unha certa efervescencia de revistas neste ano, xunto ao ben que estaba xa funcionando o PlayStation sobre todo. Pois a Juegos Ancía, que durou ata 2001, teríamos tamén a Loading, que durou un aniño do 99 ao 2000, e este caso estaban máis enfocados hacia cultura xaponesa, era unha especie de unha cousa máis de monográficos. Eso sí, Que imaxe me estades usando Final Fantasy VII? O sexa, en fin, bueno, o tema este do machismo nas revistas de videoxogos tamén iremoslo mirando nas seguintes, porque hai cousas por aí que diste mi madriña. E rematamos con 3 revistas que estaban centradas na Dreamcast. A primeira e a máis obvia, a revista oficial de Dreamcast, publicada pola mesma empresa que o Hobby Consolas, Hobby Press, e que o gran aliciente que tiña é que viña acompañada cun CD con varias demostracións de xogos. E se antes vos digo do machismo, mira como acabo de topar neste número. En plan, ala, venga, el muestrario, venga, ala, donde buscar en internet fotos de rapazas. Ostras, pero isto é gravísimo. Lendo isto de pequeno ainda non che salín tan mal, mima. E bueno, en alguna página tamén falan da Dreamcast, polo visto. Acabo de quedar tolo con este. En fin, cando falaban de Dreamcast estaba entretida. E tivemos outras 2 publicacións asociadas a Dreamcast que saíron tamén aos finais do 99, primeiro de 2000, que foron a Dream Planet, que chegou aos 15 números, e a DC Magazine, que deste houbo só 3 números, e eu creo que teño os 3, teño que mirarlo logo. Que neste caso xa en Dreamcast vemos que é un pouco xente que creceu con Mega Drive, e agora a que publicaría Dreamcast, pois é un pouco as 3 con contido máis adulto. Tamén é certo que a Dreamcast, pois xa, igual que xa pasou ca PlayStation, xa había xogos que estaban máis orientados
a idades maiores. E nada, ata aquí o repaso ata revistas dos 90 en España sobre videoconsolas. Non sei se me falta algunha, que non descartamos nada, pero en vindeiras entregas desta serie iremos vendo así máis curiosidades do que tiñan as revistas. Vos tiñades algunha destas, mercabades algunhas destas, sobos algunha destas, pois deixademe aquí nos comentarios de paso. Se vos gustou o vídeo, xa sabedes, dadelle o like, suscribidevos a canal se ainda non o facedes, que así nos axudades a medrar. E para todo o demais, en redes sociais estamos. Temos o Twitch tamén aí, que estamos dando ahora aí un brío bonito. E na descripción tedes tamén ligazón ao noso Discord, ao noso podcast, en fin, máis cousiñas de recunchos, xa sabedes, por aquí abaixo. Foi un placer repasar aquí revistas con Bosco e xa estaría. Así que saúdos de Guardillo e coidadevos.